Ola, alumnado de cuarto de ESO, imos resumir o que entra neste primeiro exame, neste tema de funcións, que é unha introdución elemental ao que son as funcións e as súas características, de acordo? Entón, en primeiro lugar, que é unha función? Unha función é unha relación entre dúas variables. Unha variable x, que se chama variable independente, e unha variable y, que se chama variable dependente porque depende de x. Os valores de y dependen dos valores de x. Para que sexa función, a cada valor de x correspondelle un único valor de y. E iso represéntase claramente nunha gráfica que coñecedes desde hai anos. Unha gráfica na que pinto un eixe horizontal x, un eixe vertical y, e que para cada valor de x que eu queira, podo decir canto vale y. Como a función se vai chamar f, a cada valor de x, o valor de y chamolle f de x. Por exemplo, en esta función, se me pregunta canto vale f de 3, pois eu camiño polo eixe x hasta x igual a 3 e vexo canto vale y, e vexo que y vale 2. E afirmo que f de 3 igual a 2. Debo escribilo desta maneira, f de 3 igual a 2. Se me dan unha función, se me dan unha gráfica, eu podo facer unha táboa de valores. Unha táboa de valores sería ir escribindo canto para cada x, canto vale o y correspondente. Se me dese unha táboa de valores, eu tamén podería construir a función, de acordo? Ademais, as funcións teñen fórmulas, pero neste exemplo non imos traballar con fórmula, non imos traballar coa fórmula que dá lugar a esta gráfica, de acordo? Pero sí imos a estudar dunha función cales serían as súas características. As súas características serían, en principio, tedes que saber decir dunha función cal é o seu dominio e cal é o seu percorrido. O dominio son os valores de x que teñen algunha y. Fixadevos o dominio nesta función, entendendo que a función é exactamente o que vemos, que non continúa, pois o dominio comeza en menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, no menos 4, e remata no 3, 4, 5, 6, 7, no 7,5 sería máis ou menos, vale? Porque este sería o 7, de acordo? Entón, o primeiro que vou dicir da función é o dominio, e escribo con cuidado, dominio de f de x, porque esta función chameille f, de acordo? Aí está o nome da función, f. Dominio de f de x, bueno, pois o dominio é igual a un intervalo pechado que comeza no menos 4 e remata no 7,5. Perfecto. Por que pechado? Porque o menos 4 está no dominio, porque eu podo dicir cal é a imaxe de menos 4, e podo dicir cal é a imaxe do 7,5, pero non máis á esquerda nin máis á dereita. Ben, percorrido. O percorrido son os posibles valores de y, percorrido. O percorrido de f de x teño que mirar desde o valor máis baixo hasta o valor máis alto que acade y. O valor máis baixo, fixadvos que non está por aquí, sino que está ali. O valor máis baixo é menos 3. E o valor máis alto está por aquí, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, é 6. Vale, por lo tanto, o percorrido vai de menos 3 a 6. Da baixo, arriba, vexo o percorrido. De acordo? Ben. Ademais de dominio e percorrido, teño que saber indicar a monotonía. A monotonía quere decir cando a función crece e cando decrece. Sempre leo a función, por favor, de esquerda a dereita. Non me veñades a decir que esta función por aquí sube porque a leo así, e claro, como aquí e subo. Non. De ninguna maneira. A función léese de esquerda a dereita. Por aquí baixo. Ahora subo e despois baixo. Hai que percorrer sempre a gráfica de esquerda a dereita. De acordo? Ben, entón, digo que é decrecente, e sempre o digo nos intervalos de x. Tedes certa tendencia a decir que crece desde o 3, 4, 5, 6. Decrece desde o 6. No, este non é o 6, este é o menos 4. Hai que decir os valores de x. Desde o menos 4 hasta o 0, decrece. Escribo así, vale? Monotonía. Vale, pois crecen, bueno, primeiro vamos a poñer decrecente, porque empeza decrecendo. Decrecente, pois o intervalo de decrecemento decrece do menos 4 ao 0. Cando máis decrece? Pois do 5 ata o 7,5. E do 5 ao 7,5. Decrece. E agora vamos ver cando crece. Pois crece do 0 ao 5.
Aldán está mal. As... É ata o 7, non 7,5. No, ata o 7,5. No. Si, ata o 7,5. Dominio remata no 7,5. No, Aldán, mira. Decrece ata o 7,5, que sería este valor. Casi. Si, o 7 estaría aquí. Vale. Ben, entón, crecente e decrecemente. Tamén a veces, decrecente. A veces tamén, na monotonía, hai momentos no que a función é constante. Será constante se a trama é horizontal. Nin crece nin decrece. Neste caso, non hai momentos no que sexa constante, pero a veces tamén hai que indicar os momentos nos que é constante. Ben, extremos relativos. Os extremos relativos son máximos relativos e mínimos relativos. O máximo relativo é calquera valor donde a función é máis alta que nos que ten ao lado. Entón, os típicos máximos relativos son os picos dos montes, vale? Aquí hai un máximo relativo para x igual a 5. Unha cousa importante, por favor, dice 1, 2, 3, 4. Non me decides que ten un máximo no 4. Ten un máximo para x igual a 5. Non me podes decir que ten un máximo para y igual a 4, porque para y igual a 4 a función pode estar aquí, pero para y igual a 4 a función tamén está aquí. Vale? Entón, nunca vos referides aos valores de y, hai que referirse aos valores de x. Un máximo para x igual a 5. Vamos a escribir. Máximos relativos. Máximos relativos. Máximos relativos sería x igual a 5. Porque no x igual a 5 hai un máximo. A función toma un valor máis alto que nos puntos que están cerca. Pero atención, é que tamén hai un máximo relativo no menos 4. Porque no menos 4 tamén a función é máis alta que nos puntos que están cerca, que están a súa dereita e que son máis baixos. Por lo tanto, para x igual a 5 é x igual a menos 4. Aí están os dous máximos relativos. En canto aos mínimos relativos, pois serían os puntos máis baixos, os fondos dos vales, ou aquel punto que os que están cerca están máis altos. Sería o 0 e tamén sería o 7,5. Vale? X igual a 0 e x igual a 7,5. Eses son os valores de x nos que se acaban máximos relativos e mínimos relativos. Deles, de entre eles, escollo o máis alto dos máximos relativos, será o máximo absoluto, o valor máis alto da función, que sería x igual a menos 4. Máximo absoluto sería o máis alto dos relativos, x igual a menos 4. E mínimo absoluto sería o máis baixo dos relativos, que sería, neste caso, 7,5. Vale, moi ben. Entón xa teño cuberto todo iso. Só me queda por traballar o que sería unha taxa de variación absoluta, relativa e media. Só vou calcular unha. Aquí neste exercicio proponvos taxas de variación absolutas, relativas e medias en varios intervalos, entre o menos 4 e o 0, entre o menos 3 e o 3, entre o 0 e o 5 ou entre o 3 e o 7. Eu só vou escoller un deles. Pois, por exemplo, entre o menos 4 e o 0, o primeiro deles. De acordo? Entre o menos 4 e o 0 vou estudar a taxa de variación absoluta, relativa e media. Para iso vou reducir isto, pero deixalo á vista. Vale? Se eu consigo. Vale. É calcular a taxa de variación nestes valores. No intervalo menos 4 a 0. Ben, imos alá, entón. Escollo o intervalo menos 4, 0. E estes serían, digamos, os extremos A e B da fórmula da taxa de variación absoluta, relativa e media. Serían os extremos A e B, de acordo? Entón, con este intervalo, pois vou facer estudar a taxa de variación absoluta, a taxa de variación relativa e a taxa de variación media. Taxa de variación absoluta é f de b menos f de a, o sea, o valor da función no 0 réstolle o valor da función no menos 4.
f de 0 menos f de menos 4. Neste caso, canto vale f de 0? Menos 1. E a eso restolle f de menos 4, que vale 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, de acordo? Entón, f de 0 menos f de menos 4. Menos 1, menos 6. Isto canto dá? Menos 1, menos 6, menos 7. Menos 7. Que quere decir iso? Que entre o 0 e o menos, entre o menos 4 e o 0, a función baixou 7 unidades. De acordo? Baixou en total 7 unidades. Taxa de variación absoluta, menos 7. Imos ver agora a taxa de variación relativa, que sería f de 0 menos f de menos 4 dividido entre f de 0 multiplicado por 0. Iso sería a porcentaxe de aumento ou diminución que ten a variable i. A variable i era bastante grande e baixou a moi reducida e, polo tanto, a porcentaxe de diminución foi unha porcentaxe moi importante. Neste caso, sería menos 7 dividido entre o valor que tiña. O valor que tiña era 6. Vale, e multiplicada por 100. Diminuiu máis do 100%. Diminuir o 100% e quedarse en 0, verdade? E esta diminuiu máis do 100% porque baixou aínda por debaixo do 0, de acordo? Entón, collo a miña calculadora e calculo 7 sextos. 7 sextos dá 1,17, vale? Entón, a taxa de variación relativa sería, isto un poquinho máis así, a taxa de variación relativa sería menos 1,17 menos 1,17 por 100, o sea, 117 por 100. 117 por 100, vale? Finalmente, a taxa de variación media, iso dame a velocidade media. Perdón, en negativo, menos 117 por 100. Menos 117 por 100. Vale, menos 117 por 100. Ahora imos ca taxa de variación media. A taxa de variación media é f de b menos f de a dividido entre b menos a. Dame a velocidade de variación. Neste caso sería f de 0 menos f de menos 4 dividido entre 0 menos menos 4, que son 4. Vale? Menos 7 entre 4, que ven sendo menos 1,75. Vale, esta sería a taxa de variación media, que ven falando da velocidade que levou de baixada, esa velocidade media de baixada desta curva. Entón, fixademos que a taxa de variación absoluta, relativa e media indícame como se comportou a función entre o menos 4 e o 0. Neste caso, como a función decreceu, son negativas as tasas. Se a función aumentase, serían positivas. E valerían 0 estas tasas se a función se mantivese constante ou, aínda que non se mantivese constante, partise do mesmo punto que rematase. Se parte a mesma altura que remata, nese intervalo, non hai nin aumento nin diminución de maneira global. De acordo? Ben, pois tedes que saber dunha función decir todas as súas características: dominio, percorrido, monotonía e máximos relativos, mínimos relativos e taxa de variación absoluta, relativa e media. Vale? Aí estamos.